As balizas V16 volven estar en boca de todos a menos dun mes para a súa obrigatoriedade. É que Facua denuncia un fraude masivo na venda destes dispositivos. Moitas empresas comercializan balizas homologadas, pero sen conectividade. Requisito esencial segundo a nova normativa da DXT. Non pode ser que a 3 de decembro estemos vendendo como homologadas, no, co engano de que a xente cree que é a baliza que vai ter que ter no coche a partir do 1 de xaneiro, como se fora cando lle están vendendo unha baliza que é antigua, a que non cumpre. E por que se están podendo vender este tipo de dispositivos? A Sala Terceira do Tribunal Supremo deu a razón aos fabricantes no 2021 e autorizou o uso de dispositivos sen xeolocalización, pero ata o 31 de decembro de 2025. Dende Facua piden á DXT unha forte campaña informativa para frear as compras. A DXT non fai o seu traballo, neste caso que lle exiximos é que haxa campañas nas que se informe desto que se está o que estamos a decir, para evitar precisamente que compro unha baliza que me vai valer, pois, se a compro hoxe vai me valer do 3 de decembro hasta o 31 de decembro. Pero son moitas as persoas que xa adquiriron estas balizas e que se estarán preguntando mesmo: podo reclamar a devolución dos cartos se a que teño non é a correcta? Nós dicimos que sí, máis que nada porque nesta falta de información clara, pois o que está creando é unha falsa apariencia, pero que ten que explicar que nas vende é isto que estamos a dicir. Esa homologación non chega máis aló do 31 de decembro. Está aínda por ver se os afectados poderán recibir o reembolso, polo que, mentres tanto, aviso aos rezagados. A multa por levar a baliza incorrecta é de 80 euros. Compre asegurarse da conectividade da nosa baliza se non queremos que o barato nos saia caro. Efectivamente, porque levar unha baliza non homologada será o mesmo que non levala. A DST e onde mesmo o ministro do Interior sigue defendendo a efectividade deste método de intestado por todos os expertos. Esta baliza, ademais, compre recordar que será obligatoria a partir de xaneiro, non, Bernardo? A partir desa data, efectivamente, teñano en conta tamén na casa, a baliza luminosa V16 substituirá os triángulos de emerxencia. O motivo, justifica a DST, salvar vidas. Insisten que non se busca multar, senón protexer, que a tecnoloxía chega para axudar e evitar atropelos e colisións por alcance, especialmente en curvas ou treitos con menos luz ou con pouca luz. Onte, o ministro do Interior, Fernando Grande Marlaska, defendeu que é un sistema recoñecido internacionalmente polos técnicos, contemplado na normativa dende hai 5 anos e que só envía a ubicación do coche, nunca datos persoais do condutor. Cada ano morren 25 persoas atropeladas en España tras baixar do vehículo para colocar un triángulo. Coa nova baliza xa non haberá que camiñar pola calzada, acéndese e colócase no punto máis visible, preferiblemente no teito. Atenda moi ben estas pautas, vale? Se non se chega ao teito, pégase co imán no punto máis alto da porta do condutor. E se o teito é de cristal, ou o imán non vai, existen modelos con ventosa, vale? Como ese que ven aí en riba dese coche. Despois, gardas en aguanteira, sempre cargada, vale? Con pila, sempre cargada. A baliza incorpora ademais GPS e conexión automática coa chamada plataforma DXT 3.0. En canto se activa, a incidencia aparece en paneis, en navegadores e en móviles de outros condutores. Todos saben ao instante que hai un coche que está parado na vía. A DXT di que será especialmente eficaz de noite, xa que deberá ser vista a 1 kilómetro de distancia. E aquí chega a principal crítica ao dispositivo, a súa escasa luz. Nos fixemos a proba esta mañá co secretario provincial da Asociación Unificada da Garda Civil na provincia da Coruña e o resultado, Óscar, contanos. Aquí estivemos, Bernardo, facendo o experimento, xe madrugamos a tope para coller aí a noite todavía. Pedro, temos aquí posta a baliza e sí que é certo que pola parte de atrás da autocaravana non se ve tanto. Por qué? Porque a forma da autocaravana impide vela correctamente e, ademais, tampouco pega noutras partes da autocaravana. Porque non son metálicas, claro. Exactamente. O mesmo nos pasaría, por exemplo, en coches como este, que ten o teito de cristal, no que a baliza non se pega. Se houvese vento ou houvese condicións malas, a baliza aquí
non é efectiva. Xa leva, teríamos que pegala tamén na porta, tamén no lateral, e teríamos un problema similar ao da autocaravana. Exactamente, habrá vehículos no que sexa posible enganchala, pero, por exemplo, un descapotable de lona é imposible colocala. Claro. Entón temos problemas similares. Temos problemas similares, xa vedes que a única maneira de pegala é pegala aquí na porta. E na porta, pois temos ese problema. A luz, que opinas da luz? É suficiente, non é suficiente, Pedro? Depende da baliza. Hai balizas onde a luz é suficiente para a noite, pero hai balizas onde a capacidade lumínica durante o día disminúe dunha maneira moi alta. Faría imposible vernos con a suficiente distancia para funcionar correctamente. Daquela ti recomendas só utilizar a baliza? Non, nos desde a asociación o que recomendamos é que se utilice a baliza e os triángulos, e que sexa o máis importante a visibilidade, e que sexa imprescindible que esta baliza non sexa a única maneira de que se nos vexa. Esa é a recomendación que nos dá Pedro Mariscal. A baliza, xa vedes, compañeiros, hai luz, pero pode ser que desde algún punto non se vexe e que teñamos algún problema como este. Baliza e máis triángulos é o que nos recomenda Pedro, e iso é o que fixemos aquí, o experimento desde Cambre.